En Boiro comezaron as obras da mellora da Casa da Cultura, un proxecto que modernizará por completo o edificio e dotaralle de novas instalacións para os veciños. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, supervisou esta mañá o inicio das obras xunto ao alcalde, José Ramón Romero, e responsables municipais. Esta actuación forma parte do programa de impulso á rehabilitación dos edificios públicos, o PIREP, co que o Goberno español investiu máis de 50 millóns de euros en Galicia para renovar infraestructuras públicas. E, empezamos xa fai 3 semanas, esta semana vai cumplir o mes que empezaron estas ansiadas obras de rehabilitación e ampliación da Casa da Cultura, unha obra moi demandada que vai darlle un plus ao que é a programación cultural no noso concello, onde dentro do ano 2019 incrementamos máis dun 200% esa programación cultural, e isto vai ser a guinda do pastel, non? En Boiro, a Casa da Cultura recibe máis dun 1,5 millón de euros, o que permitirá ampliar o edificio de 1792 a case 2.930 metros cadrados e incorporar un auditorio, unha biblioteca con aula de estudo, unha sala de informática e unha ludoteca. Ademais, as instalacións serán enerxéticamente eficientes grazas ao illamento térmico e á instalación de placas fotovoltaicas e contarán cun percorrido totalmente accesible. Unhas novas instalacións, además, que sexan moi respetuosas co que é o medio ambiente, donde haxa unha eficiencia enerxética que é a que vai ter este edificio e, polo tanto, cada vez que Boiro solicita ou demanda a colaboración do Goberno de España, aquí estamos. De feito, aquí falamos de algo máis dun 1,5 millón de euros que foron aportados para esta obra, pero durante toda a última legislatura falamos que o Goberno de España en diversas obras no que é a optimización, no que é a iluminación, no que é a banda ancha, etc., falamos de prácticamente 4 millóns de euros os que leva investido no Concello de Boiro. Pedro Blanco subliñou que este programa evidencia o compromiso do Goberno coas necesidades municipais e a calidade de vida da veciñanza, recordando que o PIREP financia 49 proxectos en toda Galicia e tamén beneficia a outros municipios da comarca do Barbanza, como Rianxo, Portodosón e Ribeira, cun investimento total de máis de 6 millóns de euros. O Goberno de España está investindo onde justamente se precisa, e un dos sitios non se precisa é nos concellos. O Goberno de España é un goberno municipalista e, polo tanto, que ten que estar ao lado destes concellos que para cubrir aquelas necesidades que fan falta. Como decía o alcalde José Ramón, hai que reconocer que o PIREP, que leva deixado en Galicia 50 millóns de euros, neste caso en concreto aporta 1,5 millón de euros. E aporta 1,5 millón de euros para unha desas obras que fai falta para este Boiro do ano 2025. A modernización da Casa da Cultura supón un paso de enorme relevancia para Boiro, que verá mellorada a súa infraestructura cultural e administrativa, reforzando o compromiso co patrimonio e os servizos á cidadanía. Esta remodelación prevese que nun termo de 9 meses este prácticamente lista. Estas obras que están avanzando a gran ritmo, estas 3 primeiras semanas, foi desaloxar todo o interior e reciclar todo o material, madeira, ferro que había no seu interior, e que agora estamos a día de hoxe ca demolición, non? Unha demolición que vai rápida e esperemos que cumplamos os plazos, que vamos a cumplir, que estou certamente convencido que vamos a cumplir, e que pronto os veciños e veciñas de Boiro podan estar disfrutando deste novo edificio, insisto, acorde a actualidade dos boirenses e as boirenses. Un proxecto que combina modernidade, sustentabilidade e accesibilidade e que coloca a cultura e o servizo público no centro das prioridades da veciñanza.